estou silbando. Viste como asubío? Moi bons días, familia. Mira como está esta historia. Veña, pa aquí, auga a ferver. Por qué? Porque imos meter aí unhas faviñas xa rapidamente. Ides ver como vai a historia. Vamos facer a seguinte cousa. Así, porque son fabas que están aí medio ultra conxeladas. A ver, entendes ou non? Aí che vai. Veña, ven comigo. O conxelador, musculitos, vamos. E vos que? Como estades? Veña, tedes que estar ben sí ou sí. Vou coller unha historia tan bonita como isto. Imos facer unhas fabas verdes rapidamente, uns 15 minutiños, tan feitas. Por qué? Imos acompañar isto cunha pasta, con este para facer unha ensalada. Unha ensalada non de calquer cousa. Vaqueira. Oíche, por qué? Non sei por que chaman así, pero estaba mirando. Puxenlle un poquinho do estachebo e comecei a fiar ben e vai a receita que vamos a sacar. Mirade, o que temos hoxe por aquí. Carne de tenreira picadiña, vale? Imos darlle unha boa rustrida. Xunto con este bacon afumado ben guapo. Temos un pouco de millo xa cocido. Temos tamén as olivas negras, un chisco de queixo. Temos aquí comiño en medio grao enfiunchado que vamos a darlle despois nós unha boa barallada. Temos tamén un pouco de mostaza, temos algo de allo, un pouco de alfábega, tomates, chisco de limón, a pasta de cores e un pouco de cebola. E veña, home, pasta vaqueira pro corpo. Xa verades como che vai gustar. Isto non é unha ensalada calquera, mola, porque diso de ensalada. Bos días, Lidia. Bos días, Iván. Ensalada, No, as ensaladas poden ser de mil cousas. Ensalada Normalmente as miñas vaqueira. ensaladas non levan touciño. E logo por qué? Normalmente digo as ensaladas. Dixeche que levaban calquer cousa, non? Sí, Que sí, levaban sí. moitísima. Pois levan tamén un pouco de bacon, hoxe fumado. Botelle o touciño esta ensalada. Bueno, ver un pouquiño de touciño para as nosas arterias de vez en cando non ven mal. Pero non te pases. Non te me pases. Isto faigo en serio. Mirade, o que imos facer hoxe, Lidia, é unha ensaladiña con unha pasta de cores, que despois vouche preguntar un par de cousas que sempre teño aí afiando e non sei como van, pero o que vamos facer directamente é darlle unha boa remexida. E como sabía que ibas a estar aí, mira, olivas, mira. Un millo, ten alfábega, ten tomatiños, ten a mostaza que tanto che gusta, ten a ceboliña, e ten fabas, xa... Xa compensei, non? Xa compensei toda a historia esa. Mira, teño auga aí, a piques de ferver, e vou facer unha historia ben bonita tamén. Despois teño que cocer a pasta. Así que rapidamente collerei un pouco de agua tamén. Pero necesito botarlle moito lume a isto porque imos empezar facendo a carne. E a carne hoxe quero que quede ben soltiña, por iso vou coller unha tarteira ben grande e vou botar un pouco dese bacon e desa carne por aquí, vale? Dentro dun anaco, cun pouco de, por suposto, como se chama, allo, que vou coller. Pero, inmediatamente, imos coller as fabas, porque non vou empregalas todas. Cólleme aquí. Sí, moitas grazas. Imos empregar e van directamente, xa sabedes como facemos, para o conxelador. Así que cortamos un chisquiño, nesto non moito porque son así pequeniñas e van ben. Mirade, así. E mira, vaqueira, por qué? Pois mira, eu moitas veces, igual non vos lo dixen, pero eu emprego este tipo de... O sea, teño que buscar por todos os sitios. Libros, internet, máis libros. Leo, o sea, moitas veces... Non leo, non que va. Buscando receitas posta chebol, leo o que non está escrito. Pero... cando tes moitas veces hai cousas que me gustan, vou cambiando, isto voulle quitar pa aquí, voulle poñer pa lá. Esta era unha ensalada vaqueira que me gustaba, non tiña o comiño, non tiña mostaza, non tiña fabas, pero eu, que estou moi lío da nutrición e do que me vas contando cada día, dixen, vou a meter por aquí, é conquistada. Pero mira que sorriso ten. Estaba así, vou as fabas e fixo, clink. Veña, vamos deixar eso no conxelador, un segundiño de nada, vale, que así temos todo listo. Perfecto, e seguimos traballando. Mira como vai ir a historia. Aquelo fervendo, pois mira, sí, co ultraconxelado que falamos algunha vez, hai unha cousa ben bonita que non teñen que empezar desde auga fría, vale? É moito mellor así. Así que o que facemos é tiralas de contado, máis ou menos 15 minutos, 20. Non este o rollo que nos gusta a ti e a min de que trisco un pouco? Pois aí. Voulle botar un pouquichiño de sal, eso sí, isto xa o gardo perfectamente, porque me vale pa outras historias, pa as cochinadas, como lle chamo eu, que van po caldo moitas veces, pero... Mirade, así, e así, e listo. Agora, isto collendo ben de lume.
Para qué? Para coller ao noso, aquí, o teu enemigo. No, enemigo no. Xa A o comida non debe ser nunca enemigo, Ninguna, verdad? No, ninguna. Perfecto. A min gústame moito... Non loitamos ca comida. Gústame moito a teoría, en serio, de que a xente disfrute un pouco e que vaya sendo ordeada, pero que non se restrincha moito máis. Eso es que parece unha E que cousa ademais bastante as prohibicións tampouco axudan interesante. a comer mellor nin a comer menos deses alimentos que nos prohibimos. Normalmente sucede o contrario. O contrario que falamos moitas veces. E iso é o que máis interesante me parece, porque hai moitas veces que hai discursos, non digo, que moitas veces hai xente que di que nutricionista non o é, vale? Sí. Que tamén é importante. Sí. Hai xente que di que cociñeiro e non o é, o sea, pues imagínate, tamén hai cousas desas. Falo por min, pero bueno, gústame cociñar, que che pasa? Vale, e o cociñeiro desta chevó está sempre de bon humor e sempre pensando que se o que está na casa lle gusta a receita, igual se anima a comer ben. E por eso, moitas veces, botes uns lisquiños aquí, como lle vou botar eu, que de feito é bastante, pero se sobra un pouquiño, gardo pa pola noite, pa facer outra cousa ou pa mañá, que non pasaría nada. Mirade, isto, xa o tiro, isto sí que non o preciso. Vale, de feito, outro día estaba vendo un vídeo, había alguén que empregaba eso para darlle sabor a un caldo tamén, para aumentar o sabor, porque ten un sabor afumadiño. Vale, depende tamén saber, eu sempre digo moitas veces isto, o afumado, non podemos abusar, porque eu xa teño lido del sobre el tamén, pero o afumado é interesante se é un afumado de verdade. Se é un afumado líquido, non sei, é de vez en cando. Para que? Para cambiar o sabor. Pero non pensedes que tampouco temos que comer todos os días afumado, ainda que sexa dunha madeira normal, verdad? Eso tamén leín algo que o afumado está un pouco relacionado co tema dos cánceres intestinais e tal, en poblacións que afuman prácticamente todo, verdad? Sí, pode mutar o ADN, non? Pode danos no ADN e eso pode contribuir a empeorar o risco de cancro. Vale, pois mira, isto moitas veces non pensamos, eu aquí empezo a falar, e máis é prácticamente imposible, e digo en serio, é prácticamente imposible preparar o que imos contar Lidia máis eu. Por qué? Porque vamos falando como se fora un día normal, non hai vez que eu non fale de algo e a tipa este collendo o fío, está posta en todo, man. Para que pense que estou aquí, sino... Non a vou coller nunca na vida, man. Increíble. Vaya manera, vaya enciclopedia. Non sei todo, mira, aproveito para decir... Home, sí, claro, pero... Moitas veces contrastado opinións, que o mellor non sei de todo, e o mellor hai alguén máis actualizado que a min, algunha materia, o sea, sempre ter un pensamento crítico. Vale, pareceme ben... Unha segunda opinión, vale, incluso o que digo eu tamén. Pareceme ben que o digas, faiche esa parte humilde, porque é verdad que non pode estar posto a fía de todo, pero non quero que digas cousas que non que estén desencaminhadas. As últimas investigacións estarás postas tamén en elas. Como eu estou posto nesta historia, que sin ningún chisco de aceite, mira como se empeza a facer. E agora dime ti. Vale, dime ti, mirade, espera. Collede este aroma, veña. Collede. Estás afumando a xente. Mira como sabe. Se mira, isto é... Acordades o chiste do flautista da Amélie? E viñan todos os ratiños. Isto é igual. Se puderes xulir esta historia, estaríades mirando como vai, mirade, que cousa chula. Igual hai que inventar un perfume de panceta, oe? O perfume de panceta xa está inventado, Ti colles ahora un lóstrego destes, meto así un pouquiño por detrás, dar por ellas, como tal. Non din por aí que hai que metelo nos pulsos, aquí, para que arremede mellor. Pois un pouco aquí, e tiramos. Vale, con isto, semitostado, importantísimo. Lume agora aínda máis alto, por qué? Como sempre, porque estamos empregando, Lidia, isto pareceme moi interesante, e sí que hai cociña, unha tarteira grande. Para qué? Para que non sexa unha cousa que se apelotone toda, unha enriba carne da outra, se coza. Queremos que quede espalladiña, sequiña de todo. Así que con ese lume a cachón, pa adentro. Mirade, xa botaremos agora o sal, e unha cousa é unha boa traballada. Se me paras esos allos, maravilloso. Mira como fago, xa collo a miña fetiche. E empezo a traballar así, como quen escribe. Mira, non che dicían a ti como no colexio como había que coller o boli? Ah, sí. Bueno, había os cadernos a eses... mí non, porque eu xa era destra e collía o boli ben, pero o meu irmán, que sempre foi zurdo, sí que yo dicía. Buah, pois eu que era destro, que non pasaba nada, pero non me dicían que tiña que escribir con outra ni con nada, pero dentro dos cadernos que había de vacacións poñía como coller por detrás. É verdad, sí. Collese así e non así. Eu collía o contrario do debuxo, collía eu. Certo. E salín pa diante tamén, A diferencia, a veces tamén hai que tela consigo. A ver se todos temos que escribir igual. É que non temos que ser todos iguais, non? A min é que eso pareceme, de feito, faite pouco tolerante. Eso de que todos temos que ser iguais, Mira, eu, que faría eu? Se temos que encaixar nun molde, Non, entonces eu
eu estaba xa defenestrado, seguramente. Mirade, aquí, o que vos dixen, non hai auga, non rezuma, ademais dunha tenreira de boa calidade, evidentemente, neste caso, vale? Cunha picada soa, non con dúas picadas nin tres, que depende da elaboración, tamén pensamos un pouco niso, e o que fogo agora, mirade, é coller, títate quieto, lume pequeno, sigue cocendo aí perfectamente, que non pasa nada. Xa veredes como vai ir, isto é un pimpán e dalle un toque moi guapo. Agora, aquí, os allos relados. E xunto cos allos relados, o que imos facer unha cousa moi interesante, vale? E vouche dicir a ti, por que non me enches ata aquí, porque imos cocer pasta ata a mitad e un pouco máis de auga, porfa? Grazas. Así eso é maravilloso. Aquí seguimos con lume forte e co allo. Por que non te botei o allo primeiro? Porque non queremos que se nos queime. Veña, aquí, pa dentro. Esto a min encántame. A Lidia non, pero a min este chollo, este relador, nunca me cortei con él. Sempre estou afiado. Perfecto. Aí. Voulle botar eso agora. Este allo a carne. É un pouquichiño, por suposto, de sal, un chisco de pementa e simplemente seguimos mallando nela para acabar. Vale. Aquí xa? Aquí mesmo, sigo aquí, perfecto. Moitas grazas, Lidia. Maravilloso. Imos meterlle lume porque o que vamos facer sempre pasta. Auga abundante, vale? Dixelle tal, auga abundante para pasta sempre. Queres que prenda o lume? É unha pregunta. Xa vou, non te preocupes. Non te preocupes. Estou aquí, que así vou razonando todo e vou collendo esta pastiña que se está quedando por debaixo. Xa sabedes como tal. Pablo! Pablo! Isto é para ti. Como che gusta que meto o dedo, Aí che vai, veña. Trevelliño do meu corazón. Papá! Vale, agora, unha boa arrimada de sal por aquí. Veña, un pouco, por suposto, de pementa. Vamos poñerlle lume tamén xa a esta historia. Mellor este, non? Así. Perfecto. Eso siga a ferver. Para maravilla. Maravilla. Hoxe vas a botar fabas, e ti coñeces a diferencia entre as fabas e os feixóns brancos? Sí, poden ser verdes, en planta. Eu, directamente, a nivel nomenclatura, parece ser que faba directamente é asturiana. Se non é fava, é fave. Fava verde, a fresca. Quero dicir, a diferencia nutricional entre a fava fresca... Nutricional non a sei. Vale, sei que entenderei que ten un pouco menos de aura. Non, contame, nutricional tamén ten unha diferencia. Claro. Sempre falamos dos legumes, pero hai dous tipos de legumes. Temos os legumes secos e temos os legumes frescos. Sí, que veñen verde, que se lle chama, que non se deshidrata, non? Exacto, chícharo, a fava verde. A fava verde, esa de Lourenzá que faz, non sei, ese puntiño con ese polvo. Como está unha fava de Lourenzá con polvo, macho? Pois estes legumes frescos teñen un porcentaxe de auga alto, o estar frescos, un 80-85%, frente ao 10-15% que pode ter o legume seco. Eso fai, claro, que cambie o valor nutricional. Sigue sendo 100% interesante, pero claro, o legume fresco está moito menos concentrado en proteínas, en hidratos de carbono, en fibra, que o legume seco. Entón, salvo que comamos unha ración mayoritaria no prato de legume fresco, aínda nos faltaría outra ración de proteína. Ben. Pero, por outra banda, se empregamos o legume seco, sí que xa nos valería como ración de proteína. Amigo, ostras, non sabía eso. O eso. seco sí, porque o seco xa ten por 100 gramos o mesmo porcentaxe de proteína que a carne, que a carne, que tal, porque quitamos auga, ese peso é relacionado sen auga. Vale, está entendido perfectamente, sí, entendino. Vale, pois mira, unha cousa, é sentido común, se me poñen un problema, me dan un anaquiño, igual hasta o resolvo eu. Vale, mira, aquí, folliñas de alfábega, por favor. Xa cheira dende aquí. Que maravilla. Estes talos, que che pareza que non, van pa un caldo, Xurucho que van pa un caldo. Mirade, aquí. Agora, isto sí, por favor, compañeros, ensinade o que vos dixen. Non hai auga, esa tardeira, porque facer unha cousa e que non saia non ten moito sentido, verdad que non? Pero cando sai e cando un di, pois mira, ten razón, ben grande, lume a cachón, se poderes ver desde aquí non se pode ver, hai que botar unha cámara destas que tal está, arriba de todo, bueno, podese ver por debaixo, lume moi forte e que esa carne se vaya facendo para que quede así de soltiña, vale? Porque é interesante despois da pasta. Pasta que vou esperar a que ferva este auga, evidentemente. Vamos a facer tamén xa unha boa presa de sal para non olvidarme despois que isto sempre ben para que coza. Nin aceite, nin nada. E a carne vai ir en quente ou en frío? Vamos a templala un pouco, vale? Pero sería unha ensalada para comer templada. O meu gusto. Que che gusta fría? Fría que vai, home, por suposto. Vale, agora, como lle queda aquí uns minutiños a como temos que facer o seguinte, que é esperar tamén a que isto se faga para despois escorrelo e que isto empeza a ferver, imos facer unha cousa. Vou coller estas. Hai xente que as pica. Eu, mira,
para dentro, empezan a aromatizar, quencen ben, botan tal e como xa teño outro sabor que lle vai meter, isto vai así directamente. Que se empezan a facer con esa carne e con ese calorciño, que xa non lle queda moito, en a piques vou apagar isto, porque está prácticamente feito e o único que quero é que sega torrando algún cachiño que me queda por aí. Así que revolvemos un pouco máis. E agora o que vou facer é o seguinte, quero coller esta ceboliña, facela ben finiña, porque despois simplemente tal. E temos que tamén facer un pouco de zume de limón. Despois collemos a pasta, si teño máis ou menos na miña cachola. Ca cebola, o que vou facer, collemos un par de xeos rapidamente e vou facer un truquiño que é maravilloso. Podes quedar aí que non hai problema, que xa empezamos aquí. Mira, eu bulo como un animal, que un par de xeos é máis que suficiente. Gracias, David. Mirade. Este par de xeos, máis un chisco de agua que vou coller agora e un chisco de vinagre van facer que esta cebola, que xa é fresca de por sí, quede máis tersa, máis dura, que dese frío, e que non teña prácticamente sabor a bravío polo vinagre, vale? Mira que maravilla, que cousa tan sinxela. Xa veredes, xa fixemos algunha vez, para darlle ese truquiño. Mira, un chisco de auga, simplemente aí, ese xeo, evidentemente, para que enfríe de verdad. Temos sempre por aquí, un pouco do noso vinagre. Isto vaille quitar moitísimo bravío, mirade, un bochorriño, sede xenerosos, teño eso por aí, e quédome, polo tanto, facendo o seguinte, que é cortando, vale? Isto desta maneira, isto xa pro caldiño, facemos unha mallada así, e vai ser algo tan sinxelo como isto. Vale, ata fíxate, quito esta. Vou facer como unha plumiña pequena. Que se chamamos pluma nós? Podría facer tal. O corte pluma é este, non parece así como unha plumiña. A ver se podo ensinar aí. Parece así como que fai así, as aves teñen así. Como as follas dunha rosa. Exactamente, un pouco por aí. Deixademe isto por aquí. Vale, isto acabando, a piques, eso fervendo, outra piques de ferver, veña que estamos perfectos. Vale, e o corte en pluma sería algo así. Vou collendo daqui para aquí e vou facendo isto. Mirade, esas cousas bonitas que van quedando. Hai xente que o fai facendo un envés e cortando tal, eu non me complico moito. Así que deixamos quedando, caendo así esta choiva de plumiñas, de ceboliña, nesta auga con ese ácido, vale? Acabamos de facer esa carne, metemos a pasta e imos facendo despois unha vinagreta hoxe que vas flipar, quentando ese comiño que vas machucar ti, por suposto, e outras par de cousas máis. Un chisquilichasqui! Estamos aquí, veña! Bueno, pois veña, que xa non queda nada e imos facer agora unha cousa que ben vos vai a gustar. Vais a dicir, este toleou. Vale, tixola para aquí porque xa veredes como vai. Vou coller un pouco deste comiño, vale? E colleme a pasta que sí que directamente teño auga fervendo cun chisco de sal, non? Pois veña. Oi, sabes que moita xente a pasta de cores chamalle pasta de verduras? E logo teñen algo de verduras, non? Home, sí, para darlle cor, non? Bueno, Por eso é de cores. Teñen algo de verduras. Sí, eso é certo. Sí, ahora levan extractos de espinaca, de remolacha, de cenoria, que é o que lle dá esos cores, pero adoitan levar un 2-3% deses extractos de verduras, así que non nos contan como verduras. Digo, por si Dosinda fallos netos a pasta de cores pensando que así están a tomar verduras, non están tomando verduras. Non o dixen eu, Non o dixen eu. Vale, ten verduras, pero mini, por eso llevo eu de todo tamén, por eso teño xa esta cebola aquí, teño estas... É para que quede bonita. Estas faviñas aquí, temos... Viche como quedou crocante? Viche como quedou crocante? Ollo con iso, É unha función, ao final, estética, nada máis. Vale, bueno, pois iso tamén é interesante. Aquí, lume. A pasta, xa sabemos, eu 8, 9, 10 minutos, depende da pasta, depende do fabricante, sempre lemos, pon 10, 12 minutos, eu 8, entre que escorro e tal, vaime ben, porque gustame ese triscada, vale? Pero tamén un pouco os gustos, ten que cocer. Agora que está fervendo a cachón, perfecto. E mira o que fago, poño un pouco deste comiño aquí. Ollo que o que vou facer agora, E vouche pedir unha cousa, isto por aquí, con eso máis que suficiente. Se me faz un pouco de zume de laranxa, de limón, moito mellor. Espera que cho corto eu, non te preocupes. Sí, fago chetar, porque teño, para que den un pouquichiño de máis de zume, fago así. Este home cada día está peor. Vale, un pouquichiño. E isto, digoche en serio, si vas a sacar ti, pois eu que sei, medio vaso, un vaso inteiro. Hai que darlle a garimo, hai que darlle a garimo, veña, vamos por aí. Nos facemos isto. Teño lume aquí. Veña, que pasou? Non pasa nada. Vale, e aquí vamos a remexer este comiño rapidamente en gravo.
E o que vou facer con ese zume é cortar, despois de quencer un pouco isto, todo o zume e un chisco de aceite. Vale, o que fago é o que vos dixen. Primeiro, doulle un chiquitiño, ainda que quede aí unhas virutiñas, tampouco pasa nada, pero eu que lle dou... Eu non machaco moitas veces, pero cando machuco, flipas, Chaca, cha. Mirade, aquí, sen nada, Pois agora, chisco de aceite, vale? Chisquiño de aceite. Sede un pouco xenerosos, que despois imos cortar un pouco máis de aceite máis, vale? Pero ten que quecer ben. Isto, que non se queime, pero tal. Toma, todo pa dentro. Mirade como xa empeza a atrapallar. Claro, supoño que moelo así no momento queda máis aromático que mercalo xa moído, Moitísimo claro. máis. Que é unha cousa que moitas veces falamos e que me parece bastante interesante que deberíamos un pouco, pois, pensar. Mirad o que estou a facer, dándolle ese toque. Simplemente, agora preciso xa o zume, veña, pa aquí pa dentro. Vamos, todo. Ai, ui, Dios mío, que che Digo, pasa? home, que crees? Nunca vi che lume. Que crees, sí, pero Nunca boto veo para lume atrás. a non salir. Mira. Queres me matar ou que? Eso que che digo é unha asustadiza. Espera que limpo eu. Non pasa nada, son é un prudentes. chisco de zume. Vale, mirade. Aquí, eso é. Cuidado contigo. Veña. Bueno, pasa nada, Pasan nas mellores familias. Ai, Dios mío, que asustadiña me. O lume. Non era, O Isto lume, caidade. mira. Caidade, deixa, Sí. non te preocupes. Deixa por aquí que estos coitelos xa os poño eu. Vale. Sabes por qué? Porque hai cousas que ahora tendrás máis responsabilidades, non? Moitas máis. Estou máis en alerta, Máis sabes? responsabilidades, estar máis en alerta. Eu digo unha cousa, o lume ese nunca queima. Vale, mirade, o que sí que xe fixemos, que é unha cousa interesante, xa apaguei, non porque tal, senón porque simplemente con ese, cando antes de que se queimen as especies, nese caso o comiño, vale, podemos valer, non, chécame perfectamente con ese, non preciso. E mirade que conseguimos unha auténtica salsa, que agora quero que vexades un pouco como vamos facer. Mirade, collemos este, collo este, e agora, todo limpo, perfectamente, ti baixa lume, e tranquiliña esa pasta, mira como coce. Ten que cocer alegremente, vale. Mirade, aquí, que é o máis interesante de todo isto, meterlle toda esta papuxada con ese comiño recén moído, vale? Polas miñas maus, ben quentiño, de acordo? Isto que estamos a facer está subindo, pero subindo, polo menos 10 puntos o que iba a ser se non o puxéramos quente. Este é un truco que ides flipar. Vale, poñemos por aí. Agora, como temos que medio emulsionar, coño, un chisco de aceite, vale, e collo aquel chisco de mostaza. Veña que temos que bulir porque hai que empezar a tal. Porque ahora, ao final, unha ensalada, que é unha cousa ben certa, que é unha ensalada máis que empezar unha remexida, unhas lascas de queixo, o que teñas por aí, un pouco de millo, un pouco de esas olivas. Este chisco, vale, de mostaza. Por agora sí, a ver se non preciso máis, porque o sabor é intenso. E agora, este chisco de aceite xa ten o limón, vale, agora a refrío para que non este, para que non teña tal, e con isto. Aquí temos prácticamente dabondo. Para que? Para empezar a facer isto, mirade. Mirade que o dos emulsións non é unha maravilla. Un di, pero eso non pode espesar. Espesa, e non só espesa, senón que queda, xa veredes agora cunha culler, dun color, dun sabor, dunha tal que moitas veces o sal xa non é preciso. Vale, agora, tendo esta vinagretiña feita, mirade. É un aderezo ben diferente. Moi diferente, interesantísimo. Cuidado con esa tal, seguimos aí, ata teño o lume ben tal, porque quero que me bula de contado. Mirade isto. Mirade isto. Ai, isto que vai rejar toda esa historia, vale. Temos esta que hai que escorrer. Se colles un coador perfectamente, ese mesmo, sental. Non tes un pouco máis grande? Espera un segundo, teño un aquí. Non te preocupes. Mira, colle isto. Vale, colles a cebola e mete aí auga. Perfecto, que xa está posta. Agora, o que temos que facer é basicamente ir xuntando sabores. Polo tanto, tomatiños que imos cortando. Xa vou coller un pouco deste millo. Veña, millo para aquí. Aí ben chuliño, veña, así. Vou mirando, cantidades un pouco como queira. Despois as lascas e ver vos como vai. Aquí, mirade. Isto tamén, cuadradiños, vou mirando, quedalle máis ou menos un minuto a esa pasta que xa estou contando, vale? Que imos escorrela tamén. Imos facendo isto. Se quero, eu normalmente, por exemplo, as olivas, as negras, gustame moitísimo. Hai moita xente que non lle gustan tanto, vale? Pero a min encántame, pero encántame de verdad. Mirade agora, nota a diferencia da cebola que falamos? Mirade que como queda turxente, duriña, duriña perfecta, con un cheiriño a ese ácido maravilloso. Vale, pois o que estamos a facer é directamente agora montar, xa empeza a gustar,
Mira, ahora unha fava, aí, que temos xa cocidiña. Esa vinagreta que che gustou, que xa o sei eu. Esa pasta de cores que xa dixemos que está moi ben, pero que hai que meterlle máis verdura para que sexa... Non é unha peza de froita, vale? Importante, ten parte de verdura, pero pouca. E despois, agora, estes tomatiños, podría ser outro tomate, sabes por que me gustan estes? Primeiro, son de bocado, son fácil de tal, e teñen unha acidez un pouco por riba do tomate normal. E por eso, só me gusta bastante máis. Con esta me chegar tamén, veña. Isto ademais como aperitivo, que dicir, os cativos para entre... Bueno, cativos maiores. Fas uns pinchos destes perfectos, uns espetos, e mete medo tamén. Mirade, isto é o enteiro, vale? O que estaba a contar antes. Gústame moito a min as olivas negras, a xente creo que tira máis polas verdes, pero a min ningunha das dúas. A mí, por ninguna? No, porque non tolero os sabores amargos. É verdade, xa nos acordamos. Veña, teño que quitar a pasta. Vale, ese chisco, mirade, desa cebola por aí. Vale, as que están así metidas, vou unas abrindo para que queden bonitas. Por eso o corte en pluma. É un corte moi bonito, vale? A min encanta. Isto da estética son bastante tal. E o que fago, esa pasta, fora! Veña, un segundo de nada. Vamos a facer un pouco de sitio aquí. Veña, que este fregadeiro, ter un fregadeiro grande é maravilloso. Porque agora fago isto, xa verás, un chisco por aquí tamén, que todo se nos vaya no seu sitio, vale? Quitamos lume, pasta perfectamente cocida, non a tocamos. Unha das cousas principais da pasta, amigos, sabedes lo que é? O máis importante prácticamente é que se coza con moita auga e a lume moi forte. E cando digo lume moi forte é para que non se pegue. Unha das cousas máis principales destas historias é que non queremos que se pegue nunca a pasta. Por lo tanto, aquí xa temos unha pasta, mirade. Vale, esa auga é pouca, vou facer para que o vexades. Que sabías que existe a pasta integral de cores? Existe igual, non? Sí. Claro, botanlle a mesma historia. Mirade, para que vexades un pouco como é. Soltiña. Que é unha cousa interesante da pasta. Cando temos un mazacote, digo eu, algo pasou, cocina mal, non tiña... Ferves pouco lume, pasa eso. Aquí, desta maneira, queda a pasta perfectamente solta e agora o que temos que hacer é metela aí. Así que, unhas faviñas recén cocidiñas, eso é, témolo tamén feito, aí posto. Ahora collemos esta pasta, imos traballando tamén con ela, mirade como se está xa a coller. Este quente fai que todo tamén quede no seu sitio. Mirade, eu vou poñendo así. E despois, hai unha cousa para min principal. Mira, isto... que moita xente a veces di, como fan esas lascas por ali e tal? Mira, colles un peladorciño. Que, parmesano ou que? É un parmesaniño. Mira, taca, lasquiña vai, lasquiña ven. E o máis importante, mira, chisque que che gusta. Isto despois vai quedando como tal, pero o máis importante, sabes o que é? A miña amiga. Oxe, o aderezo, prácticamente todo, simplemente cos sabores naturais, e empezar. Así que deixádeme mollando un pouco máis de queixo, mollando toda esta mestura, organizando todo e nun segundo, nun intre, empezamos a remexer, empratamos e agora sí, zampamos, que a min morna, gústame máis. Va! Hoxe cociñamos ensalada de pasta vaqueira. Comezamos cocendo as fabas ao mesmo tempo que douramos o bacon cortado en anacos, engadindo a carne picada xunto cun par de allos relados, sal, pementa e unhas folliñas de alfábega, cociñando ata o punto perfecto. Mentres, poñemos auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indica o fabricante e picamos a ceboliña para meter nun cunco con auga xeo e un chisco de vinagre, converténdoa nun bocado túrxido e exquisito. Agora, preparamos o aliño. Nunha tixola engadimos un chisco de aceite, comiño machucado e zume de limón para pasar a un cunco cunha cullerada de mostaza e aceite, emulsionando o conxunto coa axuda dunhas varillas. Imos coa mestura final, xuntando a pasta, a carne picada, o bacon, o millo, as fabas, os tomates cereixa, as olivas negras, a cebola, unhas lascas de queixo e o noso aliño, integrando todos os sabores para chamar a familia e comezar a papar. Vaya maravilla de ensalada, Está chea de cores, Chea de cores, chea de miles de historias. Sobre todo porque a ensalada pode ser moi divertida. As de Está Chevó son así. Olivas, ese queixiño, esas fabas, un pouco de carne, ese bacon, ese de todo para facer despois unha auténtica vinagreta que foi con limón, ou seja, que é unha limoneta cun chisco dese comiño ben tostado para facer as delicias de Lidia e de todos vós. Xa sabedes, ensalada vaqueira do Está Chevó. Auriño!